Ola, hoxe o alumnado de terceiro, cuarto, quinto e sexto vamos falarvos da Idade Media. A Idade Media comezou a caída do Imperio Romano e finalizou co descubrimento da América. Hoxe vamos vos presentar 12 acontecementos. Ola, a nos tocounos a caída do Imperio Romano que foi no 476. Debido a unha crise socioeconómica e os povos xermánicos aproveitáronse da situación. A nós tocounos o Islam, que é unha relixión que se creou no ano 590. O Islam é unha relixión creada por Mahoma. O Islam tuvo un gran enfrentamento contra a relixión cristiana durante séculos. Hoxe imos falar da Reconquista. A Reconquista empezouse no ano 711. A Reconquista é un proceso que iniciaron os cristianos para recuperar o territorio ocupado polos musulmáns, que iniciou en Asturias por parte de Don Pelayo e rematou na toma do reino de Granada. Hoxe vamos falar sobre Carlomagno. Carlomagno foi o rei dos francos que conquistou Europa despois da caída do Imperio Romano. O feudalismo foi a partir do 1800 e durou moitos séculos. O señor feudal prestaba terras aos campesiños para logo escravizalos e quedar con case todo. Nós os dous fixemos as primeiras universidades. Xurdiron no 1088. A primeira universidade foi a de Bolonia. Foron inventadas polos monxes cristianos. Se non existisen, non serían posibles os estudos. Imos falar da Guerra dos 100 anos que ocorreu no 1337. Foi un conflito bélico entre Francia e Inglaterra. Inglaterra invadiu a Francia para reclamar os seus dereitos familiares. Durou 116 anos, 4 meses e 25 días. Ola, a nos tocounos a peste negra. A peste negra empezou no 1347. A peste negra foi a pandemia de peste bubónica máis grande da historia que devastou a media Europa medieval. No 1431 sucedeu a primeira revolta en Mandiña, Que tratou dos irmandiños querendo asaltar o castelo de Moeche. Conseguiron que o rei Nuño Freire Andrade escapara. E se escoitou a famosa frase "Lume!". A nos tocou a imprenta, que creouse no ano 1440. A imprenta sirve para facer textos en papel ou en tela. Grazas a ela podemos crear libros. Nós imos falar sobre a segunda revolta en Mandiño, que foi no 1467. Neste tempo, os irmandiños atacaron o castelo e cando o conseguiron, o conde de Lemos mandounos volver a construílo. Imos falarvos de como foi o descubramento de América, no 1492. O descubrimento de América foi un evento onde Cristóbal Colón, querendo demostrar que a Terra era redonda, en vez de seguir as rutas normais para ir á India, celeu desde España en línea recta e encontrouse con San Salvador.